Hoxe vamos falar dun libriño titulado Rosalía e a cociña, a cociña galega na obra Rosalía de Castro, publicado pola Fundación Rosalía de Castro e da man de Xavier Rodríguez Baixeras. Xavier Rodríguez Baixeras é un poeta e traductor E, no que, que neste libro xunta pois, o seu coñecemento tanto de Rosalía como da cultura gastronómica e a través de, de distintos textos pois, tanto de cantares como de follas novas eh, van xuntando receitas e nos vai explicando pois, esas, esas comidas que aparecen na, dentro da obra de Rosalía. E, o final de todo, engade, porque a primeira parte digamos que está dedicada ao que son as receitas, e a falar deses, deses alimentos dos que falan, falan de outras obras, non só de Rosalía, pero foi referencia a elas, e ao final pois, tra, aparecen os principais textos que se citan no libro. E, Na casa de, de Rosalía, na, na Fundación Rosalía de Castro, eh, a cociña eh, é unha parte importante. Non? E aquí pois, bueno, quixeron representar a importancia que para Rosalía tiña a gastronomía a través pois, desos textos e desas receitas sacadas da súa obra.